evitar a fraude fiscal. Por la nosa banda, como xa dixemos, non queremos caer na repetición, aportamos un par de adicións á moción do Partido Socialista que inciden sobre todo nunha idea esencial. Non abonda con preocuparse pola existencia de evasión e de elusión fiscal. Estamos cansados de palabras bonitas, de retóricas, baleiras. Cómpre impedir a súa existencia con normas estritas e rigurosas e impedir a festa dos ladróns e dos poderosos que xogan coa circulación de capitais mentre dispoñen fronteiras de morte para as persoas. Cómpre normativa estrita, inspeccións, sancións exemplarizantes e non amnistías para quen rouba a plusvalía xerada pola clase traballadora. Dicímolo alto e claro, é un roubo, é un deses roubos tolerados e permitidos e seica animados polo que se ve polo Partido Popular e segundo escoitamos antes incluso polo Conselleiro de Economía e Industria. Existen estrategias de optimización fiscal a carta no noso Estado, no Estado español. Unha delas son as empresas de tenencia de valores estranxeiros. E aí centramos unha das nosas adicións á emenda, como emenda á moción do Partido Socialista. As empresas de tenencia de valores estranxeiros non tributan prácticamente, converten o Estado español nun paraíso fiscal. Consisten nun proceso de desfiscalización sen que estas empresas veñan acompañadas de creación de estruturas productivas, nin crean valor real duradeiro. Ademais, socavan as bases fiscais de outros países. Por riba somos insolidarios. Os capitais mobilizados non tributan nin a entrada nin a saída. Os dividendos, beneficios e plusvalías que xeren esas empresas estranxeiras nas que participan as ETVE están exentas de pago. Tampouca tributa o reparto de beneficios aos socios, unha vantaxe ademais que teñen poucas sociedades holding europeas. Isto ademais todo fai que mesmo apareza por aí en diferentes grupos de opinión como que o Estado español é unha festa para as empresas precisamente porque de media, con respecto a Europa, somos máis permisivos. Nos dicimos claramente, e despois, sobre todo, escoitar as palabras do ministro de Economía e Competitividade, que definía estas empresas como sociedades instrumentais cuxa existencia obedece a estrategias de optimización fiscal dentro dun mesmo grupo empresarial e, en moitos casos, os seus investimentos carecen de efectos económicos directos. Recoñecen que é para eludir fiscalmente as responsabilidades tributarias, para eludir a solidaridade e a equidade, e polo tanto a nosa petición de dirixirse ao Goberno Central para que se supriman esta figura xurídica de empresas de tenencia de valores estranxeiros e todos os privilexios fiscais que conlevan, porque aquí, a través desta permisividade, organízase o roubo do diñeiro público, o roubo que permitiría sanear as nosas arcas públicas. Finalmente, a segunda adición é simplemente unha demanda que ademais fai pues, prácticamente todo o mundo que traballa en contra da elusión e da evasión fiscal, que é reclamar a elaboración dunha nova lei contra a evasión e elusión fiscal para precisamente frear estas estrategias en más de grandes empresarios e avanzar cara a solidaridade, a equidade, a xustiza, a progresividade e a redistribución da riqueza. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Ron.